Esa hostia. Espera, Andrea. Era a única maneira de que viñeses. Ti estás escoitando? De verdade non crees que me debes unha explicación? Vasme chantaxear outra vez. Non. Perdoa, xa me coñeces. Cuido mo nervio. E podes facer o que queiras, e non vou reportar nada na app. Que detalle. Só quero falar. Será un momento, que che costa? Digo, non teño nada que falar contigo, Roy. Pero eu sí. Teño preguntas, necesito entender. Despois de todo o tempo que pasamos xuntos e tanto pedir. Pasa, por favor. Que? Non tiñas tantas preguntas? Supoño que o principal é que fixen para que te foses. Non é que te fixeras nada. Entón, por que marchaches? Sentín que era mellor. Levantaste un día pola mañá, deuche a routada, largácheste Non. sen dicir nada, é iso. Non, non é iso. Entón, A nosa relación estaba acabada. Eu sabía, ti tamén, e alguén tiña que dar o paso. para min ainda había partido. E a solución era desaparecer. E meterte nesa app. É un chollo. Rematou o paro e foi o que atopei. Botaches currículo en algún xornal? Non, claro que non. Xa, rollo, que pasa é que non todos somos como a ti no traballo. É que nin o intentas. Podes deixar de facer iso. Xa non estamos xuntos. Eu só me preocupo por ti. Quero que che vaya ben tan terrible. Seguro. O que che preocupaba era que eu estivera ben. Ou que encaixara perfectamente coa túa vida. Pero que diso? Ti non és consciente de todo o que che molestaba de min. Sempre había algo que querías cambiar a miña forma de vestir, o meu traballo, como regaba as plantas. Ao final quedoume bastante claro que eu non era bondo para ti. Por iso marchei. Eu só intentaba axudarche. Joder, André. Botabas aí o día queixándote do mal que che ia autocompadecéndote. Eu quería que precisabas un empurrón. Xa ves, rollo, que precisaba era que me quixeras. Eu queríate, Andrea. Por que nunca me dixaches como che facía sentir? Non sei, hai algunha cousa máis que te calases? Sabes, eu investí moito tempo e enerxía en nós. Como esperas que funcione unha relación se non és capaz de expresar como te sentes? Non he doado ás veces. Sempre tes algunha excusa. Dime unha cousa. Por que estabas comigo? Se te facía sentir tan mal. Sabes o que creo? Que ti querías alguén para pasar o tempo. E cando se fixo real, cando tiñas que dar algo de ti, nin chao. Como se o que tiñamos fose de alugueiro. Roy, non é así. Por favor, vaite. Marchei sen dicir nada porque non me sentía capaz. O noso rematar a ti, non te ias dar por vencido. Algún día terás que deixar de fuxir, Andrea.